As rúas da Boa Vila encheranse de música o vindeiro fin de semana. Durante as xornadas do venres 27 e o sábado 28, un total de 14 grupos actuarán para os paseantes que desfruten de Pontevedra. Serán todos eles galegos, maioritariamente pontevedreses e tamén na súa maior parte mulleres. Hai absolutamente de todo, con moitísimas mulleres participando nesta programación, porque tamén queremos contribuir a visibilizar o traballo que as mulleres fan tanto como artistas no mundo musical como na produción e na programación. E bueno, a verdade é que é un proxecto que sempre que funciona moi ben e que ten dous tipos de público, o público que se tropeza coa actuación e o público que vai seguindo actuación tras actuación durante os 2 días que dura Paseantes, que son o 27 e o 28. As actuacións presentarán propostas musicais do máis variado: música tradicional, pop, rock, folk, blues, swing, hip hop ou electrónica. Terán lugar nas prazas de José Martín, San José, Curros Enríquez, A Verdura, Ourense e Teucro, na Glorieta de Compostela e no Teatro Principal. Dunha forma sorpresiva, a xente vai andando tranquilamente pola cidade e se atopa que non hai nada e media hora despois hai unha actuación e unha hora despois en outro sitio, entón, xoga moito coa sorpresa, con estilos musicais que en outro tipo de programacións terían dificultades de encaixe. A proposta musical, que celebra a súa cuarta edición, complementa outras actividades en marcha nestes momentos polas rúas da cidade, como son os bolos do local ou as festas de Santiaguiño.